Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Pois moi benvidas a todas e a todos a esta nova aventura, a este novo espazo que se chama o Bar da Cantina, como sempre, a que máis nos gusta, a Cantina de Espiñedo. E para elo acompáñame aquí a miña dereita, Milito, boa noite. Moi boas noites, Darío, e a un parenteiro. Por outro lado temos aquí a don Pablo Marino. Moi boas noites a toda a familia verde. E por último, e non menos importante, Manuel Caíña. Boas noites, familia, e gracias pola oportunidade de participar nesta gran espacio que hoxe comeza. Esperamos o máximo de Manuel Caíña. Xa veremos. Pois nada, nacemos como un novo espazo pois semanal para que toda a xente, toda esa afición verde poda escoitar e poda estar ao tanto da actualidade do equipo, do Club Deportivo Arenteiro, pois analizar un pouco o que serán os partidos, como serán os rivais, un pouco o grupo, agora pois un pouco a actualidade no mercado de fichaxes. E bueno, para analizar un pouco semanalmente o que é o equipo, non? Sí, efectivamente, un pouquiño estar o día da actualidade do equipo e de todo o que lle rodea, basicamente. É algo que a xente viña demandando, evidentemente cando o equipo vai escalando de categoría vai captando máis interés e penso que está unha boa forma de chegar a todos os arenteiristas. Pois claro que sí, o objetivo é proporcionar algo que pensábamos que facía falta, informar a toda a familia verde e, sobre todo, pasalo ben. Por iso, o primeiro que vos animamos é xa a seguirnos en todas as redes sociais, donde podedes ir facendo preguntas para abrir debates que iremos contestando semanalmente. Informar, desinformar, non sei, según nos vai caendo un pouco de información, debatiremos, opinaremos, e do que se trata é intentar que a cada unha da persona que se acerque descargue o podcast ou se dé por escoitarnos, que pase un rato agradable, sin máis. Tampouco vamos ahora a rogarnos a capacidade. Bueno, agradable que pase unha risa, o sea, que bota unha risa. Exacto. É importante pasalo ben. Sí, dar información do Arenteiro tal vez desde un prisma un pouco gamberro, non? Total, sí. non lle demos nada a nadie, entonces pues estamos aquí e opinamos como apoiando o codo na barra e dando a nosa opinión do que neste caso que é unha cousa que nos gusta moito, e apreciamos moito, que neste caso é o Club Deportivo Arenteiro, non? E nunca un millolito que apoiando o codo na barra, o Bar da Cantina, non? Efectivamente. Exactamente. Non nos vamos a engañar, aquí hai un pouco de cervexiñas para aminorar a espera. Bueno, sin máis distendencia, pois empezaremos a falar, non, un pouco do que é a actualidade. Eu pois propóñovos que vos parece comezar por analizar a tempada que acabamos de vivir. Eu creo que personalmente, deportivamente, foi seguramente a mellor temporada da historia do club. E bueno, creo que non podemos empezar a falar da nova temporada sen esquecernos da anterior, non? Sí, efectivamente, máis cando se trata da mellor temporada que se recorde, polo menos, eu, na miña primeira persoa, deste equipo. E vai ser difícil repetir, acadar os éxitos desta temporada, pero bueno, eso tamén nos fai valorar millor as cousas. E se este ano van mal dadas, poder estar aí e apreciar que non todos os anos vai ser o do ano pasado, evidentemente. Pois claro que sí, eu creo que da temporada pasada non podemos dicir nada malo, os resultados están aí, non hai nada que engadir, simplemente pois celebrar o que se fixo, celebrar a verdade que o celebramos moito,
ao largo de todas as semanas, cada 15 días en Espiñedo. Como comentábamos entre nós antes, a verdade é que ahora un pouco de descanso estáse agradecendo, pero estamos expectantes e con moitas ganas de afrontar a nova temporada ca mesma ilusión. É evidente que a temporada pasada foi espectacular, é moi difícil pois poñerlle un solo pero. De feito, parece un pouco os meses da marmota. Fai dous anos semellaba que xa tocaras teito, non? Chegas a unha categoría xa nacional, estás unha segunda ref recén fundada, pois iban visitar o Carballiño, pois naquele caso Pontevedra, Compostela e tal, pero a nadie se lle pasaría pola cabeza que en 2 tempadas o Arenteiro ganara a Liga con estas suficiencias e plantar na primeira ref. Entón dis, onde está o teito deste equipo? É moi difícil calibrar os éxitos, porque sabes que ao final é un club, entre comillas, modesto, nunha vila pequena, que vai competir e vai estar comendo na mesma mesa que outros clubes, pois, do que falamos, non? Da categoría do do Depor, do Fuenlabrada, do Málaga, ainda que este agora no outro grupo finalmente, pois categoría na mesma mesa. Entón é moi difícil de calibrar e a xente... Irún. O Irún... Eso xa dará para bastante que falar. Vai dar moito que falar, creo pero que bueno, ahora estábamos ca temporada pasada, pero Manuel, déixate un pouco de tanto deportivo, xa sabemos. Estamos co resumen da temporada pasada intentando contextualizar un pouco os éxitos deixemos falar do Bo, que agora as críticas xa van un pouco máis adiante. Sí, mira un pouco de todo, porque ao final non deixamos de ser un podcast de afeccionados que tampouco temos ningún peso orgánico dentro do clube e vamos a estar aquí probablemente pois loando o que se fai ben e probablemente criticando o que se fai mal. Sí, aquí non nos casamos con ninguén. Aquí non nos casamos. De feito, creo que a segunda opción vai ser máis recurrente. Non, creo que non, porque directamente hai que... mira que enxudí. Vai haber que, contextualizar as cousas. Que pasa? Que temos... Falábamos antes fora do micro, creo que temos moito camiño andado do que suele pasar cos equipos recén ascendidos, non? Que o primeiro tramo da temporada xa teñen moitos automatismos herdados da temporada anterior, o Arenteiro mantén un bloque bastante bo, perde algunhas pezas fundamentales, pero creo que o núcleo conservo, non? E creo que eses automatismos a hora de xogar e tal vai nos manter e eso xa no primeiro tercio da temporada podes obter algún rédito por ese lado. A partir de aí, cando os outros equipos se foguen e os fichajes del relumbrón e tal empecen a carburar, pois o Arenteiro probablemente lle coste máis. Isto, opinión. No, nese aspecto hai que darlle ou soltar unha danza a favor da directiva, no sentido de que tuvose paciencia en todo momento. Hubo momentos moi complicados, seguimos apostando polo proxecto, polo núcleo, pola continuidade, porque o máis fácil nesa temporada de ascenso a segunda, no que hubo unha primeira volta moi mala, pois o máis fácil que fallan 90% dos equipos sería votar pois ao corpo técnico enteiro. Sí, con Francisco tuse moita paciencia nese caso, sí. Entonces, bueno, xa non só con Fran, senón me refiero que se ha dado continuidade desde que a directiva entrou no clube, por así decirlo, non? Sí, eu creo que a primeira tempada en segunda ref, sobre todo, aí digamos que por novembro, casi nos salvou a Copa, porque non sei canta xente Areira do Arenteiro podría haber apostando polo corpo técnico. Eu sempre destaco moito a chegada de Don Paul Bues. Bueno, sí, momento clave. Cambio de sistema exactamente apuntalar ao central con Paul, pero sí que é certo que era un pouco, creo que hilando co argumento que contei antes, que era que xa tomábamos a segunda federación como un premio, como un éxito, xa, casi un ano para disfrutar. Era un ano para disfrutar, diúselle a oportunidade porque non había exigencia, porque xa estabas moi fora do teu hábitat, porque o que falamos, por poboación ou por clube, xa estabas nun clube, nunha categoría que xa non era a túa. Como non tes esa exigencia, permitiuse esta xente traballar,
co iso conlevou. Acabar moi ben aquela temporada, salvar o equipo e mantendo ese bloque e esa forma de traballar, xa con Fran e despois con Javi Rey, e acadar o éxito que se acadou. Entonces, pois ao final, cando non hai esa exigencia, deixese xente traballar e esta xente, a verdad que faino moi ben, ou por lo menos lle saliu moi ben, ou, bueno, non vamos renegar os estos desta xente, pois aí están o éxito. E agora estamos onde estamos, que parece que estamos casi nun problema. É que é unha categoría para disfrutar e eu xa estou ansioso por saber o calendario. É que é certo, neste clube... Mediados de julio, espérase. Bueno, eu creo que en 2 semaniñas poderemoslo comentar aquí no bar da cantina. Antes de, eu creo que antes de seguir empezar a falar do ano que ven, sigamos un pouco con este último ano. Vos que credes que foi clave nese sentido para manter esa racha que ao final, esa estabilidade, que ao final eu creo que foi o que lle deu a Liga e lograr perder tan poucos partidos, non? Tan poucos puntos. Espera, antes de que contestes, añado unha segunda parte da pregunta. Cal foi o vosso momento favorito da temporada? Pois vamos a ver. Eu penso que calquera equipo que como o Arenteiro que faga unha temporada deste estilo, tú imaginarías unha temporada sen lesións, sen percances de ningún tipo, sen un cambio de adestrador a mitad de tempada. Entonces díronse moitos factores para que eso non se cumplira e ao final cumpliuse. Entonces non sei, eu podería falar do grupo, do ambiente que se xenera en Espiñedo cada 15 días, porque non sei que outra explicación se lle pode dar, porque todos os factores que son máis asociados ao tema deportivo puideron facer que esa racha trocara de dirección, por así decirlo. E o meu momento favorito, pois quedome co gol de Germán. Dibu Rafa Mella. Eso vamos deixar un poquinho así en stand-by, por respeto ao gran Rafa Mella, pero eu quedaríame co día de Santiago e sobre todo co gol de Germán para a xogada de Joseca. Eu, a verdade, que o que sentín con ese gol non o sentín con ningún outro. Pois, pola miña parte, a verdade é que estou bastante de acordo co que di Milito. O único que vou engadir é tamén o tiñamos comentado e eu creo que así, a temporada pasada firmas un equipo con 5 veces máis presuposto e non che vai salir seguramente como saliu a temporada pasada para o Arenteiro. A verdade que foi increíble, non houbo ningún momento en sí de racha negativa, sempre se seguiu aí. E o que de Milito, eu supoño que era o grupo, a confianza que tiñan en si mesmos o que fixo eso posible. E en canto ao momento favorito da tempada, eu quedome en Espiñedo co día do Almería. Eu, a verdade, creo que o ambiente incluso superou o do día do Atlético. Posiblemente. Eu creo que, polo menos, a nosa zona de animación viviu no máis ese día, estuvo máis intensa, foi increíble o día ese. Fora de Espiñedo tamén me quedo co día en xeral, non con momentos, sino co día en xeral en Compostela debido, entre outras cousas, á festa que nos montaron ali. Sí, non é moi difícil topar unha sola resposta a esa pregunta. Eu creo que ao final é unha conxugación de moitos factores. Do que falamos ben da comunión plantilla afección, non? Que faltaba o día que eles non acabaron un partido, non agradeceran todo o apoio á afección, ben dando a volta ao campo, ben, bueno, pois implicándose ca xente do pobo. Creo que había en certa forma unha gran unión, non? Parecía que era un grupo de rapaces moi ben integrado no pobo, que bueno, facían vida no Carballiño, e ao final esa xente tamén o agradecen, xa non só é ir aí a comer pipas e aplaudir a Espiñedo, senón pois eses detalles pola rúa ou, bueno, etcétera, non? Cos nenos, eso... Había comunión, afección, sí, exacto. É unha cantidad de factores do que falamos, non? Xa de atrás, non? Xa o manter o bloque do ascenso anterior, xente que viviu, bueno, que era
pasou no mal en segunda, fixo esa categoría e fixo, claro, tamén é certo que era un grupo favorable, non? Era moito máis duro o ano que se salvou que o ano que se ganou a Liga. Creo que o grupo dos madrileños pois nos restaría moita competitividade. Pero bueno, outro cantar, non? Despois tamén influiu un factor que parece anecdótico, pero ese toque de suerte do equipo campeón Sí, estuvo eso- presente. En momentos de que podías Sí, pinchar, Exacto, son Sí, dinámicas, exactamente. exacto. Pero para ter unha dinámica e para enganchala, Hai que ter sorte. ten que haber un traballo atrás. Sí, sí. Ten un traballo atrás. Pero- Eu non quero Sí, pero tens poñer que ter só un ese motivo. golpe de... Es que non hai un solo. Sí. Non hai un solo. Nin é a afición, nin son os xogadores, nin No, é unha mezcla de todo. É unha mezcla un pouco de todo, conxugouse en Sí. Espiñedo, eses fichajes que viñeron de Andalucía que foron Que espectaculares. maravilla. Casi un por línea que melloraron o Arenteiro, tiene un salto de calidad terrible. Supliron, que creo que nadie se acordou de Emil, por exemplo, que o ano anterior fora no momento que saliran Emil e Zanelli, pois eu creo que todo o mundo dicía, joder, a ver agora como van ser Claro. as dúas pezas clave do equipo. E cando realmente Eu creo que algún igual un fichaje pouco o que está chegou pasando como este ano, estrella, Exactamente, porque claro, cando anuncian a Curro e a Manín, bueno, a Manín ainda tiñamos referencias, pero de Curro eu creo que a maior parte da xente quedouse como estaba, no? Con un pouco de... eran os total desconocidos, pero Sí. precisamente a eso, integráronse moi ben no clube, integráronse moi ben No pobo. no pobo, e claro, tuveron pois foi unha relación un pouco recíproca, non? Eles o que daban no campo, pois ao final a xente dende a grada, pois o agradecía dunha maneira, creo que pois acorde ao esforzo destes Sí, xogadores. é que esa cercanía e ese trato día a día xoga a favor do Carballiño, Sin duda. non xoga a favor dunha cidade, bueno, non é unha cidade moi grande, pero Zamora, Santiago, quizáis É máis impersonal. partes con ventaxa sobre esas cidades nese aspecto, sobre todo os xogadores que veñen de fora, non? Porque lle podes crear un ambiente máis cálido, sentirse integrados na propia comunidade e No ao día final- no día a día un pouco do pobo. Exacto, Sí. iso ao final hace que fai que o xogador Volubles se tamén. sinta máis a gusto e se sinta parte xa non só do clube, senón tamén da vila. Bueno, falando ahora xa de xogadores, un pouco pasada a tempada anterior, eu creo que é momento xa de empezar a falar do que ven agora. Non sei se disfrutaremos tanto como a temporada pasada, futbolísticamente polo menos falando, pero eu creo que unha temporada para a historia do clube que eu creo que me lo pasar moi ben nesa cantina. Xusto cada primavera, a primavera, xusto cada primavera de Barcelona. Ui, ui, ui. Pois de Barcelona é un dos varios dos equipos que, bueno, que nos tocaron, o Barcelona B, o Sabadell, e equipazos como poden ser o Deportivo, Lugo, Ponferradina, bueno, que falar de todos esos equipos, non, que nos tocaron. Eu quería que... Mira, xa que nomeas os equipos, mandamoslle xa un saúdo a alguén que esperamos que sexa un ointe frecuente, un saúdo para Bilbao, concretamente para Sestao, para Martiño Fiz. aí queda ese saúdo para un gran xeareiro do Sestao, non? E bueno, entonces vos como vedes un pouco como se está formando un pouco o equipo, como están esos rumores, as A ver, baixas que hubo, Hai que decir que hai moito, aínda non podemos ver, Eu creo que seguramente este pasando un pouco o que pasou o ano pasado, non? Ao pouco de empezar o mercado, levántanse, márchanse casi os dos pilares principais, non, do que era o equipo. Entón sempre queda, eu creo que queda esa incertidumbre de ahora que? Sí, Marchan esos dous e poderánse suplir. eso é o que comentábamos antes co tema ou comentábalo ti precisamente, Darío, co tema de Renan e de Víctor Emil, non? Que parecía que se acababa o mundo, de que íbamos telo difícil para encontrar alguén que tapara o que nos daban eles.
E ao final, miran que quedou. Evidentemente non podemos ser tan optimistas, porque estamos nunha categoría xa moi seria. Ahora xa para suplir eso fai falta máis que ter ilusión e un pouco e que... Evidentemente, eu penso que se están facendo as cousas ben, non hai que voltarse todos, non podemos entrar nas puxas dos xogadores que están ahora mismo no mercado. Sí que é certo que moitos xogadores se estarán a ofrecer, seguramente, sobre todo aqueles xogadores que xa non teñen contrato, que necesitan buscar rápido un destino polo tema de empezar as pretempadas e non quedarse un pouquiño atrás co respecto aos demais xogadores. Por eso mismo, levamos 2 altas nada máis. Hoxe se confirmou a segunda, Javi Moreno, procedente do Vetusta, central xoven, a priori, xogamos contra ele o ano pasado, boa canteira e esperemos que dé un bo resultado. Pois, a verdade é que ahora que non me o Vetusta, bo desplazamento ano pasado moi bien. A verdade é Non estuvo mal. sobre fichaxe pouco pode aportar, pero de que pasamos ben en Oviedo podemos falar un rato. Sí, do que sabemos non. Deso sabemos máis, de bares, tabernas e demais. Despois sobre o equipo, pois... Lembrar tamén, perdón, a boa cantina que tiña o Oviedo Vetusta ali. Sí. Boa cantina. Que se tiña. Das que se merecen. Acórdome perfectamente que por ir a visitarla perdimos o gol de Escobar, pero bueno. Hostia, eu tamén. Despois tocando bombo e estuvo aí ao pé do cañón. Despois en Barlas Mestas tamén, a verdade é que... Bueno, pero que che parece un poquinho... Eso, volvendo ao tema en canto ao equipo, pois pouco podemos aportar, xa que a base é a mesma que a tempada pasada. As dúas incorporacións a que dixo Milito, máis despois Tiago dende Ourense. A verdade, comentaba xente que viu xogar o pai de Tiago no Arenteiro, non sei se algún de vos se chegou a ver. Eu no Ourense, no Club Deportivo Ourense Antigo, no Arenteiro non teño... Debeu de estar antes, non? Non podemos acordarnos, éramos moi novos. Eu cheguei a escoitar que era a mitad do bo que o pai, que era xa un bo reforzo. Eu teño un vago recordo de que era un xogador de banda, non ten nada que ver co fillo, este xogador máis de ida e volta, non? No medio do campo, ten moito recorrido. Recorre tamén un pouquiño a Ribelot, nese aspecto. No Couto luciu, contra o Arenteiro, a min gustoume. Así como aquel día o partido parecía casi un solteiro contra casados, non? Que para os dous parecía que era evidente que se interesaba moito o empate, non? Lucira moito o chaval este, o Hugo Sanz, lucira moito o Tiago, precisamente. E o medio centro defensivo Ebuca, pode ser? Yerín. Exacto. Yerín. Foron así os que máis luciran daquel partido. A min Tiago non parece que non lle queime o balón nos pés. Bueno, pode ser un perfil interesante. A min parece un xogador moi aproveitable. Pero a opinión vosa titular? Pois pode chegar a serlo, sin problema. Todo depende de onde vai a ubicar. Non, é como acabe tamén, porque tampouco sabemos se vai haber máis saídas, non? Porque ao final que estamos aí con saída. Ahora parece que temos 12 xogadores por dentro que deben poder xogar. Sí, pero ahora parece que mantemos 12 xogadores desta temporada, pero son xogadores con contrato, non quere dicir que ao final que se quede. Pode chegar un momento que o que se lle chega a dar unha salida ou que chega unha boa oferta, o xogador ve que non vai ter minutos, chega unha boa oferta igual de segunda red, igual pide salir. Sí, a ver, co paso da pretemporada poden pasar moitas cousas. A miña sensación é que o inicio de tempada vai ser similar ao que temos, que non vai haber grandes cambios. Eu creo que tamén, que esta final do mercado vais esperar. Eu creo que tamén é o que se debe facer, porque ahora eu creo que é imposible competir cos salarios que segundamente se estén pedindo por aí. Sí, os salarios mínimos ten que ser unha auténtica animalada. Claro, que o Arenteiro nese sentido temos que esperar, que ser pacientes e agardar que xogadores que vexan que non van ter minutos en equipos superiores, pois que digamos que baixen a exigencia salarial e pidan salir. Eu creo que o Arenteiro pode ser un bo caramelo, non? Sí, para ese tipo de xogos. Seguro que sí. Sobre todo eso que estábamos falando, seguro que hai un montón de ofrecementos de xogadores que non coñeceremos, que estarán buscando a súa plaza en primeira red, pero que pasa?
Nós aí non podemos competir cos demais equipos, eso é máis que evidente. Entonces, seguramente vai a ser un mercado moi longo por enteiro, pero bueno, pouco a pouco xa vamos vendo trazas do que pode ser a nova plantilla. Sí, moi de acordo na línea do que falades, que maravilla que estamos todos de acordo no que decimos, que non discutimos, nada. Pero sí, Se chegará un momento. xa chegará un momento. Está que ao final fichar tamén ten un coste de oportunidade porque privas os que xa están, ten un período de adaptación ao clube e tal, e o que traigas novo pois vai ter que adaptarse nun período pois relativamente curto porque o Arentino non vai poder renunciar a jornadas, vai ter que desde o minuto 1 empezar a sumar. Entendo o que dis, pero tamén tens que pensar que a primeira categoría faiche a categoría ten que ser moi grande. O que non te pode ser presentar cun equipo do mesmo nivel ou inferior ao do ano pasado en primeira. Pero ese exemplo tamén, por exemplo, sempre o poño cando son os recén ascendidos de segunda a primeira división. Sempre fan unhas primeiras voltas moi boas, porque traen a dinámica de atrás, manteñen o bloque, non poden permitirse facer grandes alardes económicos a fichar xogadores, entón, pois, tiran co que xa teñen, non? E ao final son xogadores que non son coñecidos pa maior parte do público, pero que os secretarios técnicos tal controlan. Sin embargo, eu recordo os casos sempre do Rayo Vallecano, Girona, sempre recén ascendidos que fan primeiras voltas moi boas, porque sempre traen esa dinámica ascendente. Que pasa? Que ese durache moi pouco, porque no momento que os equipos vos, e ao final por presupuesto e por xogadores, se adaptan a categoría e as dinámicas do que exige o entrenador de turno que teñan, vai estar máis complicado. Eu creo que o principio da tempada ten que ser un momento garanteiro para sumar. Non sei, ademais do principio, eu creo que toda a temporada un objetivo ten que ser que Espiñedo sexa un fortín. O garanteiro ten que facer forte na casa, sobre todo nunha categoría. Eso é moi evidente, porque veña o equipo que veña un campo, ten que ser un campo complicado. Como para equipos, sobre todo os grandes, que o equipo xa non che digo que veñen de xogar segunda división, como Ferradina. Xogar neste tipo de campus, eu creo que son días especiales, pero aquí veo o Valencia, o Almería e o Atlético, e ningún dos tres levou o partido fácil. Das últimas tempadas, o único partido, é o único que me acordo. Eu creo que estamos todos de acordo aí. Que barreron o Arenteiro en Espiñedo, para min foi o do Pontevedra, fai 2 anos. Non me acordo do outro. Bueno, o Pontevedra polo hándicap de quedar con 10 na primeira parte. Pero xa estaba, o partido xa estaba, tiña unha dinámica. Adrián Cruz fora. Sí, e despois na segunda parte, non sei se fora tamén a Paul West. Sí, pero o primeiro fora. Si, ese día foi o que seleccionou o Xío, ese día pasarán, eso foran todas desgracias. Hubo invasión na grada local, cal fora parte dos xiareiros pontevedreses, nos pode pasar invasión en vos sentido. O que nos pode pasar é precisamente eso, que os clubes grandes pois pensan que veñen a unha aldea pequena, un equipo que ten pouco que perder, e que parece que se van deixar ir e tal, e que se despisten, porque non se me olvida o día do Almería en Copa o ritmo de quecemento do Almería. Saliran, pois, non o sei, 20-25 minutos antes de empezar o partido. Unha chuvia bastante elegante, un día regular de tal, e os tipos ali van cantando con balón, non biches pegar unha carreira e tal, e saliron con unha torrija terrible, e así pasou. Ao revés que nós que levábamos 3 ou 4 horas cantando no bar. No bar, cantina. Quintando Ramachani que el día, o resto do Almería non se presentou. Eu diría que foi o día que máis se animou que eu recordo en Espiñedo. O día do Almería. É moi fácil, neses días animar é moi... No, pero para mí, dirías Atlético, pero é que eu non o poría un pouco menos, eu poría moitos escalos por debaixo. Bueno, o día da Atleti tamén se animou. Animouse, pero moito menos. Estaba Milán xogando, 40 millóns que van pagar por él ahora. Ao final, tamén, minuto 5, poste un 0. Eso tamén fai que incluso ese ambiente aí torrencial que había o propio día, se daba aí todo sumou. Desde creerte que podía... A previa foi moi bonita, o recibimento do autobús foi espectacular, creo que foi o mellor recibimento que se lle pode facer de todos os que levamos tido. Creo que toda a atmósfera foi a favor de que a xente igual que tocar o partido de outro que non. Exacto. Exactamente. Eu recordo que
Fran justo naquele día preparou moi ben o partido, castigou moito o lateral izquierdo deles, Sí, no. 14 desplazamentos a atacar o lateral izquierdo do Almería, que non xa sabían que iban xogar un rapaz da canteira, Son machaca, incluso despois. creo, non me acordo como se chamaba. Incluso despois eu vi algunha entrevista ou, bueno, non me acordo se era entrevista ou unha charla que deu el de, bueno, Sí, en YouTube está. bueno, Sí. estrategias tácticas, puxera varios exemplos do día de Almería como, bueno, como neutralizar. Era solo unha estrategia dese día. Dese día, pode ser, sí. No YouTube no que tes O día do Almería, que explica a presión que se lle fixo o día do Almería solo recordo 10 minutiños que sí que parecía que vías aí e decías, hostia, ahora poden empatar, pero evidentemente un equipo de primeira claro, división pero minutos de claro, pero Pode ser- eu creo que foron 10 minutos, non sei, dos 65 ao 75. Pode ser no primeiro programa deste podcast e o último no que fagamos loas a Fran Justo. Pode ser. Bueno, creo Eu por agora eu ainda non fixen ningún. Bueno, Bueno. está claro que vai ser outro millo de outro costal, de outro saco, falar dos fichajes de Fran Justo. O que pasa é que eso, o seu Irún. eu creo que eso xa será un apartado. Será un programa monotema, non? Sí, ahora estábamos ca tempada que se ve. Sí. Sí, perdón. No, sí, o que iba a decir, o que vexo é que a opinión máis ou menos é a mesma. Diría que o principal, un dos aspectos máis importantes vai ser disfrutar esta tempada, intentar facer o mellor, o que pase. Eu creo que non, o sea, o Arenteiro, desde logo, eu creo que non é o que ten a presión encima. No, evidentemente que non. E iso ao final vaiche facer salir os partidos o mellor non tan tensionado e dar máis dun susto a moitos equipos, eso dende logo. O sea, que este equipo vai competir en cada unha das xornadas, eu teño claro, poderás perder un partido 4-0, 5-0, pero estou seguro de que o equipo vai dar a cara na meirande parte dos partidos. Eso non me cabe ninguna duda, porque é a seña de identidade deste equipo. Sí, E ten que seguir sendo. É unha categoría, a verdad, que moi bonita, moito máis potente que a anterior segunda B, non? Que falamos daquela que eran 80 equipos E ahora son 40 de toda España, non? Que ao final tal. Moitos interrogantes, non? A partir da hora de por onde vamos ter que ver os partidos fora da casa, esperemos que moitos ali. Sí. E ojalá que podamos tamén ten que ser outro objetivo. É unha pena, dentro do que cabe, que dos madrileños que ao final por tema de infraestructuras de tren, pois houberan sido 2 desplazamentos máis, se meteran neste grupo o Castilla máis o Atlético de Madrid B, pero bueno, meteron a Fuenlabrada de Radio Majadahonda. Quedan estes desplazamentos a Castilla e León, non? De Salamanca e de Ferradillo, o propio León. ya cultural, claro. E máis, bueno, ya Euskadi, a ver. Sí, a verdade que non sei se por tren ou, bueno, tren son no cercanías, pois son unas 7 horiñas. Bueno, eu vexo como... Eu creo que vamos pillar bastantes desplazamentos, ou polo menos os que poida. Sabemos xa a fecha na que vais a saber o... No, que comentábamos antes. Polo que escoitei, entre o 15 e o 20 de xullo sale. Pois se ligou da primeira división, si, non han tardado en San Concurso. O de primeira xa saliu fai 2 ou 3. O de segunda división xa está... Non salieron horarios, perdón. Sí, os horarios. As primeiras das dúas primeiras xornadas, tanto en primeira como en segunda división. E despois outro aspecto importante que falábamos do desplazamento, esperemos que nos toquen moitos partidos fora os sábados. Sí, eu creo que nesta categoría xa é máis común. Os sábados ás 7 solen ser un horario moito máis común que en segunda red, prácticamente todos os partidos eran os domingos, pode haber un ou dous. É o que me refiero, cando falamos dos desplazamentos, tal, apetéceme, tal, e ao final vai influir tanto como que che apetezca que se xa o sábado. En Galicia mandará a Telegaita, pois probablemente igual... mandarán o que sei. A Telegaita gustalle bastante os domingos, non sei. Domingo ás 5. Bueno, sei, que será para tamén é o, joder, o seu target, non? Pero é unha do Vermú máis legal a segunda, non? Como? Bueno, o primeira red tamén hai bastante. Tamén son moito 12 barreiros. Estaba pensando con que xogou pouco. Así que habrá. Foi o Depor. Habrá que presionar. Tamén, o Pontevedra. Ao final, somos un marca chavalera e xa está que eu Bueno, habrá que presionar un pouco tamén a directiva para que meta aí evidentemente que sí, sobre todo pas da casa, pois de fora non hai moito que facer. O único cando haxa Telvis Galego, nada máis, pero pouco máis. Exactamente. Que bueno, que se sumas... Que non son poucos tamén. Se sumas os derbis galegos...
sumas os desplazamientos a León Bueno, tres, un bueno, Ferradín. tres cada Non equipo, son- non? Ao final igual, Sí. ao final botas contas e Claro. Bueno, eu creo que Pois- para pechar un pouco o que Bueno, o último, equipo. o último que quería comentarvos, non sei que opinades, sen dar nombres propios dos xogadores que xa van un ano máis, non vou decir vellos, pero un ano máis veteranos, como vedes que poden responder nesta categoría? Como eu creo podedes que ver? o líder indiscutible nese aspecto, eu creo que é Don Paul Bueso. Sí, Sí, pero eu non, o sea, o que sin dar nomes, eu creo que aquí estamos para dar nomes, bueno, o sea, me refiero todos sabemos que son os xogadores máis veteranos da sí, plantilla. sí. Mirando Quero dicir, podo falar dun, podo falar doutro en concreto. Pero ao final non hai, falaría dun en un, que van sacar, por exemplo, Paul Bueso, eu Comentaba comentaba rendementos máis que Sí, comentábamos o outro día, é que firmache a primeira mitad de temporada do ano pasado e eu creo que pode ser perfectamente central titular do Arenteiro ca plantilla que temos. Sí, sí. E claro, firmache ainda falando con ele e tal, el mismo cho reconoce, a súa segunda volta non foi boa. Entón claro, xa entras máis que en edad, eu creo que Despois do entras día en de- momento, porque despois do de Guijuelo, Evidentemente, Bueno, aí creo que Moitos- é normal. E moitos cambios que fixeron cando xogaba titular só cambiaban no minuto 60 Claro, e sí. despois xa estaba para segundo cambio ao final. Pero pois, creo que os pode ser un resultados, xogador o que fora. importante se non físicamente non está para ser titular, para aí amarrar os partidos a partir do minuto 70, que igual, bueno, Sí. pois vai un empate bo, sobre todo os partidos fora da casa, que son moi físicos. Un empate bo, vas ganando e necesitas meter un pouco de reforzo atrás, non? Que Eso, e sobre todo sabemos o outro fútbol que practica, que non o vamos a eu creo descubrir agora, que de e que ten Exacto. moitos galóns nese aspecto. Sí, eu creo que Bueno, Paul pero Bueso é ao un final xogador oficio que teñen todos, ao final. Bueno, uns máis que outros. Bueno, son uns máis que outros, sí, Uns pero máis que outros. pero sí, é probablemente o único que xogou en segunda división, claro. Non, tamén Adrián Cruz, tamén xogou bueno, tamén en segunda temos división. e despois se te vas a Alex, xogou en primeira. Quen? bueno. Pibe. Tibes, debutó. No Betis. Debutó. E dos que Pero despois se te vas ao medio, Alex, que Alex ves a temporada do ano pasado, e que vas dicir? Sí, que Alex parece que canto máis pasa o tempo por el, mellor está. De feito, el mismo dixo Como os viños, non? nunha destas entrevistas, non sei se en Telemiño ou non sei onde dixo que estaba no mellor momento da súa carreira. A temporada de notase. a temporada bestial, do sí, ano sí. pasado foi bestial. É moi difícil, pois, joder, xa que falamos antes do facer un pouco o resumen da temporada anterior, tampouco lle puxemos nomes propios á temporada. É que é moi difícil, foi unha temporada moi coral, Sí. desde os goles que non nunhos, algún que disputar, o sea que Como moito, podes destacar rachas pasar nas que máis, dis, sí. en tal tramo os 3 mellores tal, en Aí- tal, pero sí, ao largo da temporada que desentonara demasiado, que digas tú, O que cada pone vez que que entraba, pois Germán, sabes, é o que diste que sempre é un 7 en todo, non? Sí. Que está aí, home, pois igual lle Pero costa un pouco máis sobre- agora no aspecto ofensivo que a hora de centrar ou tal. Pero claro, Pero un que ao cumplidor, final é un todo 7 en terreno. todo. Sobre todo Claro, segunda parte, é que se vexo a primeira parte da temporada, para min, a primeira parte da temporada de Paul, Alex e Curro, Sí, Curro foi un gran descubrimento. Sí. Sí. Curro a primeira volta foi Eu xa solo no primeiro partido no Ban Coruxo, quedei alucinado. Menudo escobón. Con ese- eu creo que todos decíamos de onde lo Que trajeron. pasa, menuda manera, parece que non chegaba a Navidades, para que en Navidades chegaba a Sí, fichar. eso é certo. No, eu creo que dunhas cousas que tiñamos claras era que Curro iba a ser moi complicado mantelo neste equipo. Eu acordome en novembro, en dicembro, que dicíamos Sí. hai que aproveitar a Curro este ano porque Fichou polo Irún xa, ou ainda non fichou. No, incluso non decíamos... non des ideas, non des ideas. o sea, mira, no que le vamos grabando, nadie entrou a mirar as novedades. É verdad que non miramos o WhatsApp, estamos aquí a Bartola igual e non nos dimos conta. Non, de momento non hai nada novo. Temos que dicir que escollemos, bueno, podes escoitar en calquera momento, pero apostamos por unha franxa horaria con competencia complicada. Estamos aquí competindo co partidazo, larguero. Bueno, porque non somos xente ambiciosos, somos xente... Co contraataque, pero nós aproveitamos hoxe aquí nunha terraciña do Carballiño a facer este podcast. Non vai a ser que nun par de días nos leven para Irún. Nah, e especulando probablemente acertemos máis co Tribuneiro ou alguna cuenta destas de Twitter. Por cierto, desbloqueame, Tribuneiro. Que digo, no dos que marcharon, quedarías vos cos grazas por todo, Grazas por como todo. pode ser Adrián Roja, Rafa Mella, Alex Onde, Mario, David Álvarez, Dos, La como, Mela. perdona, dos que se foron, dis que? sí.
Se nos quedaríamos con algún? Sí. Gustaronme moito, sabe? Home, David Álvarez facendo mucho gracia. sí, O problema de David Álvarez que xa non era sub-23. xa non era subir. É que todos os que... O problema é todos os sub-23 que ten un tiñamos, problema. todos pesaban. Ten un problema cas fichas que non é fácil. Parece que tiña unhas condicións moi boas. Un chaval alto, físicamente potente, dotado como físicamente, técnicamente de un moi bo regate. Sí, sí. Lamelas, pois claro que é un gran xogador, pero foi Al un final lujo aquí. que non lle vimos. E non Lamelas lle debe vimos, usar mala suerte. mala suerte. Bueno, de non Ariel vimos. Rojas, os ratillos que lle vimos moi bons. Pero eu creo que Adrián foi máis cousa. Eu creo que non Adrián vimos foi, o porque primeiro. Adrián sí que eu creo que sigue sendo sub-23. Non merecía, No, pero tamén creo pas- tamén no. pasou, pero aquí hai o handicap que cambia un pouco en primeira ref, que os porteiros serían sub-25. Non sei, Claro. Entonces, ao mellor el non Pero quiso seguir. eu creo que el pediu salir nese Claro, sentido. Porque eu creo evidentemente. que Evidentemente. Hombre, onde se dá? Home, claro, Necesitas competir. Se non é en terceira ou en segunda, pois necesitas. Sí, que non xogou nin en Copa, que era o peor. Sí, sí que xogou en Copa. Bueno, pero- Contra o Atlético de Madrid, no, perdón, No, contra xogou o Almería, xogou... No, contra o Almería xogou o Diago. Sí, eu creo que eu creo que os dous. Xogou a Confederación. Sí. Ah, Sí, pues sí. eu tiño- Contra o Almería xogou o Diago porque é o que falamos precisamente antes, que estaba Sí, preparando Diego o parou partido. penalti. Así que foi. Eso foi co Atlético Eso de foi co Madrid. Atlético. Sí, co Atlético de Madrid. No, pero o Almería tamén xogou o Diago polo que falamos antes, de que estaba estudiado o partido, os desplazamentos de Diago buscando a lateral izquierda, verdad? Claro. Home, pois igual me estou Sí, poniendo no, ahora, eu creo que sí, eu xuraría sí, que xogou o eu Diago. xogaría De feito, recordo os desplazamentos todos a Sí, Pibe, Puede ser, Pibe xogas a perna cambiada. O mellor estou-me confundindo co partido do ano pasado que xogara Yago. Sí, o ano pasado. Yago sí. xogou un Pode co ser Valencia que e co estou e co mezclando. Logroñés. Xogar a Yago, Sí, sí, ahora que fora sí que- moi ben por arriba, ademais, que o Logroñés tiña un xente moi expeditivo por arriba e o Yago xogar moi seguro. Si ahora quizás me estou eu columpiando un pouquiño. E que máis? Que máis baixa estamos? Estamos a Rafa Mella. Rafa Mella, pois sí que é unha baixa sensible. Sobre todo no pueblo. No pueblo eu creo que sí. A gran Rafita. Ainda que... Pero mira, ainda ainda Rafa Mella creo que ainda van ahora este viernes para o aniversario vai ben. Creo que Pois pode ser. Home, eso esperemos, non? Bueno, recordarle os contertulios que estamos grabando isto a 6 de xullo. Más que nada Sí. para Sí, para contextualizar. poñervos en... No, xa dixo, creo que dixo Milito a inicio, o que pasa é que estamos aí en horario entre 5 e 6. Eu que non dixen é un nombre, dixen o de todos. Bueno, creo que... Bueno, presentamos todo ao final. É verdade, presento ao... Para Tú eres promotor e rematar, director. para rematar facemos Productor. Productor e promotor. para rematar facemos a presentación do García do Carballiño. Está moi ben. Entón, Bueno. canto a chuleta e tal, que podemos... A ver, mira aí a chuleta. A chuleta, pois, o siguiente punto... Bueno, hoxe é 6 de julio, eu creo que para pechar estaría ben falar do que será mañá 7 de julio, que será a asamblea a fin de tempada, non? Certo, vamos pasar a ese tema. Que esperar? Un tema bastante salseiro tamén nos últimos días, non? Cas novas que hubo. Sí, Digamos estamos todos expectantes, ¿no? Expectante, non? A ver que nos Un comentan pouquiño con ese tema, xa veníamos... con ganas de... Sí, viñamos reclamando, sobre todo, saber a data da asamblea por asamblea. interesante. Porque cada ano parece que se está retrasando máis e parece que o ano que ven imos a xuntar ca primeira jornada de Liga. Igual a faise na festa do pulpo, ano que ven, Oye, Pois non era mala, ali con unha carpiña, uns refrigerios, oye, eu filmaba. bueno, aquí o primeiro punto da asamblea é o balance deportivo, social e económico. Eu creo que xa se fixo hoxe no bar da cantina, dudo moito A ver, que mañá se repitan. Se é económico, eu decir que vou cas expectativas de que as contas cuadren igual co ano pasado. Sí. En un presuposto de 750.000, o balance que ao final que eran máis de 200 euros ou algo. Eu penso que este ano debería de ser un pouquiño máis. No, xa, o que me refiero No, que sí. foi algo que me sonou moi anecdótico. Sí, ano foran pasado. uns euros residuales, por así decirlo. Pero bueno, todo que sexa superávit... O presuposto deste ano, se non me acordo mal, creo que era 800.000 euros eran de previsión. 820.000 euros. A previsión. Sí, aproximadamente por aí era. Cal será o deste ano? Porra. Eu supoño Veña, que, hai unha porra, vamos a ver. eu supoño que estaremos... Bueno, que tamén un pouco en incertidumbre porque non se saben o... No, pero é porque previsión, pero de dereitos televisivos pode che variar. Sí, pero eles 100.000, tamén, o deles, 100.000. a cifra que che dan é unha estimación. Tú, Eso tamén pero é onde certo. decides que se van? Pero falas do presuposto deste ano de primeira ref.
Do equipo, do Do- equipo. é de Pecha o todo. balance do ano Tú pasado. cando fa este A temporada 22-23. me está No, falando. da 23 A previsión que a fan para previsión, 23. eles cando eles, pues, eu que sei, pues dirán, prevían 820.000, Para imagínate, esta temporada preveuse 820.000, pues dirán, ao final pues, pechouse con... pois con 840, o que Bueno, de sei. feito, creo que a Federación sacou un requisito que é presentar un presuposto de 1,5 millón, un mínimo de euros, ¿no? Sí, pero eso, as normativas da Federación están, Bueno, están sempre supeditadas supeditadas en base sí, a ingresos dereitos de televisión, televisivos, etcétera, etcétera. entonces Como os soldos e todo eso. Pero bueno, lanza aí un trick. Eu penso que por aí andará. Temos que doblar o presupuesto, estaremos rondando o 1,5 millón de euros. Penso que todo o que vai ser aí me parece que sería, polo menos, canto menos sorprendente. Pois eu non sabía o dato ese do 1,5 millón, porque iba a decir un con 3, un con 4 por aí. Pero bueno, se das o dato ese, pois móvome hasta un con 5. Sí, eu penso que por aí andará. Non, non me moveu nada, é máis. Primeiro sen saber como se pecha o exercicio anterior como pa opinar sobre o seguinte, é máis. Eso, Pero as ese perspectivas é o dato económicos- que che van dar. Nada, pero realmente ahora que tirar un dado. Tirar Sí, un tirar triple, un claro, dado. como si dices, vamos a quedar de quintos. Podes, sí, Que pesimista, claro, podes especular de moitas cosas, pero de cartas, pois Máis que nada, se falar na asamblea mañá. Sí, eu creo que vai estar aí. Se hai o mínimo ese, pois eu aposto que vai estar aí no mínimo. Claro, home, está evidente que o Orenteiro estará nos presupostos máis baixos da categoría, probablemente será o máis baixo, o segundo máis baixo, eso é evidente. Evidentemente, Non eso sei hai se que pode ver haber algún máis baixo, ahora non me dou conta, pero creo que con oso, dices. xuntando Bueno, ambos os grupos, eu creo que... quizá estará a zona, o millón. Sí, bueno, ten razón, sí. Un guionista non Sí. estará moi lexo. Bueno, unionistas eu creo que xa leva uns anos en primeira En, red. en Pero población bueno, no. hai Claro, algo que se acerca. Pero bueno, unionistas te conta que están xa en Antes, cidades como Salamanca, sabes? 10.000. Aí xa... Tarazona, 10.000. Sí, ese estado que pode ter 30.000 por aí. Sí. Claro, se estaba como si dices lo hospitalet en Barcelona. O País Vasco, ademais, sempre... Todas esas sí, ciudades 30.000, sí, pero vamos a ver, é Bilbao. Sí, eu penso que Tarazona é pouquiño máis, quizáis. Falo de unionistas porque é un equipo que sempre vai o corte, non? Como se suele decir, vai co posto. Sí, pero eu creo que tampouco, eu creo que con unionistas non competimos, pero en En abonos eles van ter No, moitos pero- máis. No, sí, claro, evidentemente. Viven nunha cidade, son dunha cidade como Salamanca que Sí, non se pode nin sí, comparar. con aparte ten moitísima xente no campo. Claro, a eso me refiro, Eu eles estive meten moita este xente. ano bueno, evidentemente era o Deportivo e non se pode comparar, pero Fuches son unionistas deportivos. unionistas deportivos, sí, a verdade. E ahora que Se mo dicen, Esperades. se tú estás vacilando. E nombrache aí os abonos é punto do... Sí, era o seguinte. Esperades por parte da Asamblea do Benres moita transparencia, pouca transparencia en canto ás contas. Eu espero mismo de todos os anos. Un desglose... En teoría, algo de pormenorizado, algo Boa deslizado. transparencia. Pode non creer ou non, pero o desglose dancho. Sí, yo, aparte que sendo socio, tú tes acceso a esas contas. Tes o libro de contas, calqueira socio pode facer el mau del, pero bueno, hasta que punto está todo? Pois é un pouco interrogante, porque evidentemente, se falamos do tema merchandising, tema de camisetas e demais, que non é algo que leve Eso sí que non é punto, non, o sea, non entra evidentemente, porque eso sí que é algo Pero que... será un robo. Na Asamblea, sí, seguramente sea un robo. No, Sin hacer das contas. No, Eso é solo do tema da de xestión do merchandising, merchandising. eso é Non está. un punto que hai que tocar para min obligatoriamente, maior promoción de camisetas, Sí, claro. camisetas e É calquera, un equipo de- bolos, Equipos sentir de popular moita menos categoría, como pode ser terceira ref, equipos como a Udu, pois en ese sentido crítica Danos importante, máis volta, ¿no? para min do peor das Do peores equipo, xestións xestión do do ano merchandising. pasado. En que momento que era? Novembro, decembro, cando Por se aí, puxo no, a Decembro, venta a primeira tirada, que a Claro, primeira claro. tirada todos recordamos. Primeira tirada Canta xente pudo que coller estaba camisetas. reserva, hai que decir claramente xestión nefasta. O ano Sí, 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 pasado, nese aspecto. É que falamos de que Eu direi comprado de reserva en Navidades. o Concello como, bueno, pues ao final como ente económico, como queiras velo, ten que aproveitar e capitalizar toda a
a masa de viaxeiros que veñen a visitar o Carballiño, xa ben sea pola festa do pulpo ou xa ben sea porque o Arenteiro está en primeira federación, que queres que non, eso tamén atrae turismo, debería pois poñerse as pilas a hora de pois precisamente monetizar todo ese caudal de xente que vai vir a visitar o pueblo. Témolo comentado, é algo tan fácil como mediados de xullo agora, finais de xullo, cando sexa, pero creo que xullo é o mes. Faz unha tontería de acto aí na Veracruz, presentando a Levas camiseta. un par de xogadores, cada primeira, segunda equipación, segunda e xa cantas camisetas podes e vender ao nese día mesmo siguiente Que xa me vender. non facer solo acto, ao día siguiente as camisetas na tienda. Pero é que o problema é que a día de hoxe non sabemos que nos vai vestir. Todos os Sí. equipos, tú entras en calquera rede social e, bueno, hai xa equipos que han presentado as súas camisetas, non? Prácticamente todos, debemos ser dos Bueno, poucos. o Deportivo presentou unha ainda hoxe ou onte, Sí, pero bueno, xa saben con que marca traballan, con que sexa, con isto, con lo outro, e van sacando as camisetas. Nós, é que xa non é que as saquemos, é que nin sabemos con que vamos a estar. Nin sabemos se no. vamos ser toda a mesma marca, porque a veces era Bueno, o sí, chándal do equipo dunha marca, a non sei camiseta que de pasou outra. aí con Hume no ano pasado, pero bueno, algo escoitei de que hubo aí uns problemas coa firma. Pero pero- creo que xa non é do último ano, porque, bueno, pode ser algo anecdótico que che pase nun ano puntual de Claro, problemas claro. de imprenta ou de problemas ca marca, pero creo que non é só do último ano o que está pasando. O problema é moi evidente. O problema, penso eu, que a directiva que hai hoxe en día quedase moi curta para a categoría a que vamos. Se nos queremos En número, digo. en número, evidentemente, me refiero. Se nos queremos equiparar, xa non me refiero nin económica nin socialmente, pero se nos queremos equiparar un pouquiño a división na que estamos, necesitaremos máis xente dentro da directiva que traballe desinteresadamente. Sei que hai xente que podría estar dando o seu brazo a axudar e poder delegar en esas cousas que é moi importante. Despois, co tema este merchandising, é algo que tens que ver Claro. como unha fonte de ingresos, Claro, non pero- é dicir... Que é unha fonte de ingresos. Que fonte moi grande de Claro, ingresos. claro. Moi grande. A ver, a nivel de Arenteiro, moi grande non o sei, pero que che dá é Por nivel de Arenteiros, A nivel de Arenteiro, moi grande. a capacidade que pode ter de vender camisetas e merchandising, sobre todo na época do verán, ca cantidad de xente que casi, home, non sei a cifra, pero que duplicará a súa posición. Posiblemente, tranquilamente. Eso é todo agora. Tira por épocas, eu creo que o verao xa o pico, e despois, claro, basta co do ano pasado, volvo ao mesmo, un fracaso, porque o ano pasado toda a temporada iba a ser unha venta de camisetas. O día do Atlético, o día do Valencia, esos días anteriores, todo o mundo querría comprar a Pero camiseta. que vamos a ver, Claro, ahora basta a primeira ref e ao millor empeza salindo mal a temporada, non sei que, ou non, a venta de camisetas ao millor é inferior do que hubera sido ano pasado, é algo... Esperemos que non, pero... Claro, pero me refiero, é algo que tens que aproveitar o momento, Porque tens que estar aí. hai un club que é o Tarazona, que é do que estábamos falando fai un momento, que ten unha tienda física no centro do pueblo. Estamos falando dunha población de 1000 habitantes. Entonces, non é que Tarazona poida de Carballiño, non, é que tú podes facelo desde o momento en que teñas tempo para facelo. Evidentemente, se hai 3 ou 4 personas que teñen que estar a todos os aspectos do que hai que actualizarse para esta competición, é que é imposible chegar a todo. Entonces, non é cuestión de facelo ben ou mellor de facelo mal, é cuestión de ser viable para poder facelo. Bueno, o que parece que está claro é que este é un tema que hai que tocar. Sí, pasa que é unha importante. Falamos, está no sentir do povo, Para todo o sí, mundo, creo que que traes algo camisetas. Eso non che digo depender de que veña... Xa só falamos de camisetas. Eu creo que a nivel de club deberías ter chándal, deberías ter sudaderas, bufandas, bueno, bufandas hai, pero deberías ter xa un mítico de que merchandising. era daquelas o chándal de Legea da escuela, hostia, pero agora pois ter esa opción de poder... Eu creo que xa non afora de que Bomba, Cico, que nos vestiron no seu día. xa estamos pedindo, bueno, que haxa camisetas, pero eu creo que se debería ir moito máis alá e ter moito máis tipo. É que o que vou dicir é unha merchandising. crítica constructiva hacia a directiva e hacia o club en sí, pero nese aspecto parecemos un clube de xa non de terceira ref. Hai que ir por de terceira ref. Parecemos un clube de preferente nese Sí, aspecto. nese aspecto. E eso En preferente é así. podes comprar a camiseta do club. E despois, aparte que hai unha web que non sabemos se vai ben, se vai mal, se funciona ben. Eu hoxe entrei na web e non, bueno, a última nova creo que era o playoff de ascenso nas categorías inferiores, o sea, Sí, pero bueno. pero quero dicir que ao final tes
O unha web community. na que podes tamén vender o produto, que Claro, seguramente o ano pasado creo que fora, que se empezaran a vender entradas pola web para un 2 partidos, ou non sei Sí. se chegou a elo. Pero non escoitara eso. Sí, pero É que, por exemplo, o merchandising xa non digamos en tenda física, a nivel de cando xogamos contra equipos como poden ser Almería ou Atlético de Madrid ou daqueles o Valencia o ano pasado, canta xente podería haber comprado claro, sí, porque me xa fai Pero despois, xa A nivel galego, sin irte todo eso que estamos dicindo dos turistas, os días importantes, xa, nós mesmos, nós queríamos a camiseta, non a podíamos comprar. No, Os que sí, vamos sí. Canto restaurantes. fai que era unha reliquia. Canto fai que acabou a Liga? Cantas 2 cousas pode meses. haber feito? 2 meses. Que van? 2 fichajes confirmados? sí. Ya parece que se- renovacións? Parece que se empezou algo É co pouco campo. máis. Se tú entras Parece no... moi pouco movimento, non? Exacto, Quer entras dicir, nas redes que non quere sociales, dicir que dentro non da hai unha Liga promoción, este non momento. está colgado o precio dos abonos, porque, bueno, probablemente tampouco se sepan, porque non hai ainda non promocións de está. venta de camisetas, nin de merchan, non sei, o calendario dos amistosos, Sí, en ese sentido hai como moi pouco movimento, que non quere dicir que dentro da Que non directiva non o se este haxa. movendo, que seguramente sí. pero Pero é moi claro, hermético. claro, É moi vas hermético. botar 2-3 meses prácticamente sin comunicarte ca tua afición, non? Evidentemente, máis cando se trata un club dos teus socios, que non estamos a falar que Claro. tampouco daría igual, aínda que fora unha sociedade ou un dono no que... Pois mira, ahora que o dis, Ahora que o dis, ahora que o dis, eu me hizo, creo que para co- rematar vamos rematar moi ben Vamos matar coa esta proposta do... Ostras, que antes de tocar estaba mirando 2 puntos, xa tocaban primeiro, segundo mes, pero iba tamén é só moi que bo, sí. quería irme tamén ao terceiro de informe de melloras en infraestructuras a realizar. Ainda comentábamos outro, xa sin entrar no campo, xa desde fora. Vamos a ver, un equipo de primeira raza, esa fachada, coincide cunhas carches, aínda que se limpiala, hostia, Sí. canto leva así, xa non che digo nin pintala. Bueno, no, home, xa a parte de limpiada merece un... Sí, claro, pero me refiero, un pero chingo vamos a ver, a creo que humedade hai así. humedado, non sei de que ano pode ser eso, pero Seguro que le fai moito, pero... 2008, creo. pero Sí, Pero- aquela non era moi húmedo, entón. Foi moi húmido, 2008. Pero mira, no, está eu creo que é claro... un hándicap, o sea, tú imagínate, chega, eu que un tanto tamén o cholo, non? Chega aí joder, vendo cando metropolitano, tal, claro, entras, vai ser do autobús, e ves esa fachada, eu creo que xa te Xa acojonas. non só Será a propósito, para cando veñan os equipos de defensa. Mira onde ves. A mellora Está mellor este muro Fotos ali no pasillo para acojonar, yo igual de ver o Alcalón e todo esto. Aquí é o mes. A subida de Despilledo. pasillos inundados. Pasillos inundados, e mira, aquí Sí, vais esa ao baño. é outra que está sigue o baño, bueno, hasta final de temporada, seguía o baño das mulleres. No, fai unha semana seguía Sí, porque alguén digo, utilizou. a final de Vergoñento, temporada. vergoñento. Sí. Eu usei o servicio, estaba usando o servicio e escoitei unha rapaza, non se pregunta, non se podía sair do baño, claro, estaba pues, facendo as súas cousas no baño de homes porque o das mulleres non estaba Non operativo. estaba operativo. Claro, pues, ela con vergonza, eu tamén, pues tuvemos, tú sí, podes salir. E foi a verdad que foi unha escena, pues, dantesca. Sí, un pouco E violento. despois xa, sin irte en sí o que a capacidade, o propio terreno de xogo, pues, o do ano pasado non pode pasar. Eso, o campo desde outubro, novembro, hasta marzo, lamentable. Sí. A volta do partido do Atlético, acordan. Bueno, eso xa... Fora casi un mes. Eu non sei se chegar a completar o mes sen xogar ningún partido. E cando volvéramos Sí, ao estaba primeiro casi partido peor. en enero, eso era lamentable. O sea, Está claro que era impracticable. aí cometeuse un erro desde o principio, fíxose mal, o que sale mal desde un principio é difícil que en algún momento... Sí, eso está claro. Sí, aquí expertos jardineros tampouco somos, non podemos No, saber se evidentemente abusouse moito do campo, se xogou antes do que se podía, se estaba mal Bueno. posto o campo, que fora o tema que foi un fracaso. Bueno, Unha inversión, Foi foi unha inversión que foi un fracaso. non hai que ser experto, pero escoitas... Claro, pero me refiero, o caso é, podes te ir a unha razón ou a outra, pero o que non podes negar é que foi un fracaso, foi unha inversión que é un fracaso. Sí, a ver, supoño que... Inversión que que foran 180.000 euros. 180.000 euros. Supoño que será algo que será recuperado, ao mellor non vai quedar o 100% perfecto, pero seguramente que será recuperado. Ao parecer, agora entrou unha empresa nova, non? A facer os mantenementos, alo menos no verao, para condicionar e manter ben o campo. Despois non sei quen lle dará esa continuidade durante todo o ano,
Non sei se seguirá esa empresa ou seguirá a anterior, bueno, a anterior empresa que gestionaba isto, pero bueno, sí que é moi necesario presentar un bo campo para un bo espectáculo Sí. e para non dar que decir por aí adiante. O que está claro que probablemente a asamblea de mañá dure máis que este podcast. Ese non Seguramente. dura é porque ou non deu tempo. Non se levamos, aquí van ou por- 3 puntos e xa imos sacar ou hai que sacar para falar en dous deles, porque os dous primeiros van ligados. Tanto o tema de merchandising como o do campo son dúas Sí. cousas que hai que É falar. que probablemente cando fagamos o podcast da semana que ven vai ser, Sí. é que non vai ser monotema, é que probablemente temos que Se desglosar contra a asamblea en varias tertulias, Sí. porque Porque- moito millo para debullar. Mira, Todo pinto É que moito, se son infraestructuras, para non enredalo máis, o último tema que nos queda do campo e despois en canto a grada, capacidade. Falamos do que é a fachada, os baños, terreo de xogo e despois capacidade. no, bueno, tamén vais a facer un tema que é o tema da sala de prensa nova, ao parecer, non? Creo De verdade, sí. Sí, eso non Sí, non vai a dar mulleres. hai hai que facer unha sala de prensa nova. Bueno, hai que facer. Pero nova, por qué? Non sei se non sei se O sea, que se hicieran sala de prensa, non hai sei Básicamente, ahora sala de prensa. os periodistas. sala de prensa Sala de prensa non era sala de que a sala prensa. de prensa que hai agora era a sala de trofeos, Sí, por así exactamente. decirlo. Claro, Pero non bueno, callo, joder. que pasa? Que Sí, igual metros cuadrados. quedase moi corta, moi pequena, seguramente haberá máis medios este ano de comunicación e se necesitará un espacio máis acondicionado e máis amplio para poder dar cabida a todos, imagino. Entonces sei que unha desas melloras que se van facer coa axuda da Diputación que xa foi aceptada ou concedida para así Foi decirlo. efectiva. Xa no efectivo, non, Baltar, por favor. Entonces, bueno, pois a ver con que nos atopamos mañá. Bueno, pois xa estamos a xoves e a ver que nos contan desde a directiva. Seguramente pois vai haber moitas máis demandas dos socios, temas dos que non están estipulados nos propios puntos dos días da asamblea que van salir a luz e que vexo moi necesario debatir. Pois sí, eu creo que xa para acabar podese falar dun tema novedoso, eu creo que nadie esperaba hasta esta última semana que saltou a bomba. É que Bueno, de que nadie esperaba. Bueno, eu creo que hasta ahora Rumores a velos aenos. Bueno, Caldeles. pero Home, imagino que a que se vai ao proposta punto. da realización dun estudio de conversión Vale. Pasar. Pensei que estabas falando de algún fichaxe. No, No. por eso digo eu que os rumores creo que algún había por aí. Bomba da fume, non sei. plantear aos socios. Eu creo que vai un pouco máis por aí de tanteo, De a ver tanteo. que opina un pouco a xente. O tanteo, pois, non sei. É que eu creo que é un pouco tamén incertidumbre porque é que non sei, eu non escoitei nada de como sería o A ver, Claro. eu xa que punto o que me espero é que polo menos sexa algo que se Informativo. explique ben. Claro. Que non sexa simplemente, bueno, hai esta proposta e xa está, e nadie sabe en que consiste, un vota que sí, outro vota que non, sin saber. Eu espero que sexa algo de información. Vamos a ver, evidentemente non vas votar mañá nada. Non, pero o que me sobre refiero é pero- cando, se en algún momento chega esa votación, polo menos que sexa unha votación con previa información. E vos credes que mañá se presenta na asamblea con unha proposta No, a votar? dubido No, a votar no, pero No, porque a proposta é facer un estudio, xa non é si poses aí, polo menos elaborar un estudio de como sería. bueno, elaborar un estudio o que espero é que haxa un porqué, o sea, eso é un punto da asamblea porque o é, se o é por algo. Ese se propón? De repente, pois... Claro, eso é o que me refiero, é se propón. Sí, pero sería algo que non no caso de sair adiante por parte dos socios non creo que se producirá hasta polo menos o ano que ven. Evidentemente. Eu creo que Bueno, non bueno, importa. pero supoño, que explicarán un pouco en que consistiría É que aí é a o que me conversión. vou eu. Se o pos no punto do día, para min ten que ser para ir xa a explicalo, non para... Bueno, porque entón tamén para expoñer conversión a equipo de balonmano. Hai que darse de conta dunha cousa tamén. Este ano é o último ano de mandato da actual directiva. Entonces, a final de ano vaise producir, se non hai ninguna novedade nese aspecto,
unhas eleccións, por así decir, entre comillas, unha votación, como Si lle hai, queira si hai chamar. candidato. Se hai candidatos. Entonces, que pasa? Que isto mellor podémoslo tomar como unha arma de decir, quizáis Algemiro xa está vendo o momento de apartarse. E o mellor é unha forma de decir, bueno, pois o mellor se eu me aparto, se non hai nadie que me dé o relevo, pois o mellor o que temos que facer é levar o clube a maus de alguén que queira entrar desde fora. Eu entendo o que dis, pero eu o único que me vou, porque non sei, o que me vou a que eso é o que espero que expliquen. É dicir, o que estás dicindo ti pode ser certo, pero que o expliquen. Sí, no, evidentemente terán que explicarlo. Claro, claro. Sí, eu creo que é un pouco máis o punto, creo que é máis de información Claro. que Eu supoño que é un pouco gardarse as costas, por así decirlo. É dicir, o que comentaba, e non me quero reiterar no tema, Algemiro seguramente este ano pois será o último, non sei que fará o ano que ven, e que tantear as opcións que poida haber, según as gañas que teña el de seguir ou non seguir, e a ambición tamén que poida ter a afición de, quen sabe, buscar cotas maiores ou facer crecer o club, non o sei. Entonces eso tenemos que ver que é o que nos contan. Pero bueno, cada un pode intuir o que poida pensar neste aspecto, evidentemente. Bueno, eu creo que para acabar, pois É que a asamblea consistirá en Argimiro, Xampinal e electricista sentados Como sempre, coa súa bandeira do Arenteiro. sentados ca bandeira. Hombre, eso non o dubides. Bueno, Son as caras visibles. Unha dúda que temos. a facer unha retransmisión en directo, comentando con comentarios. Unha retransmisión, podemos Bueno, O problema é que non hai ninguna retransmisión en streaming do propio pero asamblea. podémoslo facer por Instagram. Nós tiñamos que Claro, estar se ali hai unha persona comentando. dentro, que Facer un gravando, pouco de- No, ben podía estar, podese ben comentar, podía pero- estar Badal Novas dando en directo, cara. Non sei se o noso soporte técnico nos daría. No, Si das en directo, si das en directo, Sí, no, gravar sí. si das en directo, un Igual pleno, Novas, podes dar pues, igual en directo a Bueno, asamblea. Pero En todo Novas- caso, para a semana, no seguinte Novas- podcast, Bueno, é verdade. Desglosaremos. Novas quizáis o que fará é levar ali unha cámara, Sí. mellor gravar varios momentos da sí, asamblea. eso pode. E sacaros e incluso No, gravan todo despois. Eu creo que mellor que os coiten o que non poida ir, e o Sí, que poida ir que escoite para Exactamente. que opine. Sí, porque aparte hai dous puntos que me flipan, que é asuntos varios. Como é? O último é asuntos varios, Será robos e Intervención de socios. Pero están asuntos varios en intervención dos socios. Sí, bueno, é unha E asuntos varios que metes, porque xa dos 6 primeiros temas é a hostia, eso te pode levar 2 horas. En asuntos varios, pode, Dúas horas, entre outras dúas cosas, horas, pode darnos un par de cervezas a cada No, ten que levar un feixe de empanadas asuntos varios. Cuidado, hai que facer scroll, para ver o comunicado, para Oye, ver non se comentou no tema das infraestructuras de unha ampliación da cantina, unha duplicación ou triplicación de cantina, eu creo que separar abonos a min dentro do o da campo, duplicación, supletoria cuberta, con que- baños da gran supletoria. sí. Que siga, un traballo grande. con que siga habendo cerveza, licor, café, que aí entramos No, noutro conflito Con que... eso eres feliz, María. Sí, pero o caso é, pero este debate sí que nos dá para toda a noite. Haberá licor sin alcohol. Licor 00, dixemos. Sempre hai recunchos no espiñado para... Sempre hai recunchos. Licor non hai 00. caso. Pero o que estábamos falando, pois sí que é certo que o que fala Caíña, non? Que hai un montón de cousas aí que quedan un pouco no tinteiro e que hai que sacalas sí ou sí. É o que decía, non? Que me espero e presaxo unha asamblea moi longa, molto longa, non? Como din os italianos. Moi longa, pero se queren que se alargue, que leven allí bebida comigo. Bueno, no, non te preocupes que despois ademais imos ir ao aniversario do bebé e xa lle dixen ao papi que nos galara unhas empanadas. uns aperitivos. Festa de Licenca no Auditorio Manuel Marías. Propoñemos tamén hai que propoñelo na asamblea, os que van á asamblea, unha ronda gratis logo terán, no vai ben. Bueno, eso fala con Argimiro. Vale, pero malo será. Bueno, pois con isto creo que o productor guión promotor É verdade, faltanos aquí unha presentación. o produtor Coproductor. Coproductor, coproductor, podemos podemos chamar.
Sí, a verdade é que podemos de chamar o coproductor. Pois nada, moi agradecido por invitarme a este rato tan agradable de radio podcast. E non nos queda máis que presentar o coproductor Don na técnica Darío Santomir. Por nada, simplemente recordar que estamos en Spotify, en YouTube, en ebooks, en Instagram, en Facebook, en Twitter. E que nada, semanalmente verémonos por aquí. Se nos queredes achegar algún comentario ou se queredes que falemos de algún tema concreto ou de algún aspecto, pois nada. O máis importante, amigos, é que vémonos na cantina.